Sabías que unha invención sen protección pode perder todo o seu valor en segundos? Cada día, milleiros de ideas de solucións innovadoras aparecen no mundo, pero só algunhas chegan a converterse en produtos reais, empresas sostibles ou proxectos con futuro. A diferencia entre unha boa idea esquecida e unha invención de éxito moitas veces está nun paso clave, a protección mediante patente. Cando desenvolves unha solución técnica nova, creativa e útil, xa sexa un dispositivo, un método, un proceso, unha mellora tecnolóxica, está xerando valor. Pero ese valor non está garantido ata que o protexes. A patente é un instrumento legal que te permite blindar a tua invención. É un dereito de propiedade que te recoñece como dono e dache o control sobre o seu uso, fabricación e comercialización. Isto significa que ti decides quen pode emplegala, baixo que condicións e con que finalidade. Proteger a tua invención como patente axúdache a gañar tempo e espazo no mercado, impedir copias non autorizadas e mesmo obter ingresos por licenzas ou cesións. Tamén fortalece a tua posición diante de investidores, empresas colaboradoras ou entidades públicas que valoran moi positivamente o feito de contar cun activo tecnolóxico protegido. E se tes dúbidas sobre como comenzar, non te preocupes. Dende a Oficina Económica ofrecemos un servicio de asesoramento especializado e gratuito. No eixo da innovación podemos axudarte a analizar se a tua invención cumpre os requisitos para ser patentada. Explicámosche os pasos do proceso, os custos estimados e as vantaxes que pode ofrecerche a nivel nacional ou internacional. Queremos acompañarte para que tomes decisións informadas e aproveites todo o potencial da tua idea. A túa invención é única, é froito do teu esforzo, da tua creatividade e do teu coñecemento. Non a deixes desprotexida. Solicita asesoramento a través da página web Oficina Económica Galicia xunta.gal.